Hola, buen día, ¿qué tal? ¿Cómo andamos? Oye, estamos aquí para contar, para falar con outra muller homenaxeada polo programa Vivencias do Muller. Vivencias do Muller é un programa que fai o Concello de Poio para que, pois, para premiar a biografía, a vida de distintas mulleres de cada unha das parroquias do Concello de Poio, porque tiveron unha vida que axuda aos demais. Unha vida plena, unha vida na que foron boas persoas, sobre todo. Quisimos falar de Divina, Divina quedé con barro. Divina quedé con barro. E igual co resto das mulleres, recorda como traballou moito, moito, moito ao longo da súa vida. Pequena, recorda cando iba á escola e viña a mestra todos os días en bicicleta de Pontevedra. E un día nevou, pensaban que a mestra non iba a vir e aí chegou a mestra. Desfrutaba moito na escola, falando cos outros nenos, xogando, aprendendo día a día. Logo tamén na súa casa axudaba moito. Axudaba, por exemplo, sachando nas leiras. Axudando indo por auga a fonte. Indo para moer o gran o muriño. Axudando, limpando na casa. Cando deixou a escola, comezou a ir a Ribeira. Comezou a ir a Ribeira a que? Pois a coller os berberechos, a coller as ameixas. Somos un concello que está ao lado do mar. E vivimos do mar, temos entre todos e todas que cuidar o mar, que é o maior, a nosa maior riqueza que temos ali. Ela recordaba tamén como collía o Sanchiño Legón e iba ali a que? A apañar as ameixas. Tamén conta que un día, cando estaban inaugurando o peirao de Combarro, fixeron unha gran festa. E ali atopou o amor da súa vida. Atopou o seu namorado. Comezaron a bailar. Como facía o corazón? E decidiron montar un proxecto de vida común. Tiveron unha familia e comezaron a traballar tamén con algo que ten que ver con mar. Xusto as bateas. Os ben sabedes que son as bateas. As bateas son esas granxas, entre aspas, estas onde está o mexilón. Son estas estruturas que están no mar, que flotan e ali por medio dunhas cordas. Aí pegas o mexilón. E comezaron a traballar nas bateas. Tiñan primeiro unha lanchiña, unha chalana. Iban ca chalana os dous remando. Como remaban? Máis forte, como remaban? Máis forte, como remaban? Iban ca chalana xusto a batea, subían a batea e sacaban todo a man. Logo, pouco a pouco, foron mellorando. Vendo un barco xa máis grande, un barco a motor. Unha vida toda chea de traballo, todo de cara ao mar. Xa dixemos ben. A día de hoxe ela xa non traballa nas bateas, agora cuida da súa familia. Bueno, fai uns bordados con máquina de coser que son chulísimos. E sigue traballando na horta, sigue cuidando a súa neta. A súa neta di unha cousa que é fermosísima dela, que a boa faino de todo, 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 porque tamén vai a cursos, fai cursos de palilleiras, vai a moitísimos, vai andando por toda facendo exercicio e vai axudando a toda a xente. Por iso, este ano Divina é unha das mulleres homenaxeadas neste certame, neste premio que se chama Vivencias de Muller, vai o Concello de Poio. Pido para ela un forte aplauso, nos dou un forte aplauso así, coas manos, con linguas, e non saber todo o mundo. Ou podemos aplaudir así. Eu prefiro así. Pico a todos e todas.